Un contexto complexo, convulso, onde os cambios se aceleran. Un mundo onde impera cada vez máis a política de palabras ocas, onde o que se di non ten ningún valor e onde a propaganda sustitúe os principios. Así é como se entende que neste Parlamento un presidente, sen poñerse colorado, dixera diante de todos e todas nós, hai un ano: non esperen de min que responda a ningún interese que non sexa o interese de Galiza. Palabras ocas e propaganda para enmascarar, señor Rueda, que vostede é o presidente máis antigalego e desleal da historia. Sí, porque os seus feitos, señor Rueda, falan máis que as súas palabras. O seu proxecto de goberno consiste en vender Galiza a prezo de saldo. Cree realmente que vostede foi elixido para encher os petos das empresas amigas? Cree realmente que foi elixido para poñer o interese duns poucos por riba da vida dos galegos e das galegas? Ninguén, absolutamente ninguén, o elixiu para iso, porque o resultado das urnas non é un cheque en blanco para traizoar aos galegos e as galegas. Hai algo, señor Rueda, que as urnas nunca lle deron, pero que tampouco nunca lle darán: o dereito a gobernar en contra de Galiza, que é exactamente o que está facendo, e iso é imperdoable.